Hoxe traemos un ensaio alrededor da figura de Xelaria, xa que estamos nos últimos meses do ano. Unha voz, moitas voces, Xelarias, traductora. Da man de Alberto Álvarez Lugrís, Ana Luna Alonso e María Reimóndez, estes tres autores fan un repaso pola figura de Xelarias, pero como traductora, tanto como traductora ela de outras obras, como alrededor das traduccións que sobre a súa obra se fixeron, pois mesmo ruso, o alemán ou o inglés. Neste caso, vaise facendo un pequeno percorrido, pero ao mesmo tempo tamén aparecen esas traduccións da súa obra.